No programa de hoxe achegámonos á ribeira do Lago das Pontes para coñecer máis polo miúdo un dos clubes deportivos do concello con máis historia. O Clube Náutico Folixa comezaba a súa andadura no 1999 coa actividade de kayak polo, pero dende a chegada do seu actual presidente, Iván Pena, hai xa 15 anos, decidiron dar un xiro de timón cara a deportes e iniciativas máis innovadoras, como o Barco Dragón. Desde fai 2 anos comezamos co novo proxecto de Barco Dragón. Comezamos con un equipo dunha categoría dominada BCS, que ven das siglas do inglés, que significa supervivintes de cancro de mama. Comezamos con ese grupo e bueno, agora o grupo está crecendo, xa temos, aparte desa categoría BCS, temos categoría veterana, femenina e masculina. O equipo foi crecendo, a verdad, que moito a nivel de integrantes como a nivel de progresión deportiva, non? E bueno, actualmente estamos na nosa primeira temporada a nivel competición, acabamos de terminar a temporada 2024, estamos preparando xa a seguinte para, bueno, para mellorar. A verdad que os integrantes do equipo son competitivos e bueno, a xente quere mellorar os resultados e neso estamos. A disciplina de Barco Dragón ou Dragon Boat está tendo unha grande progresión deportiva a pesar da súa recente creación e tamén ten a súa vertente terapéutica para supervivintes de cancro, pero seguro que vos estades preguntando que é iso do Barco Dragón. É un deporte de equipo donde van 10 persoas padexando. Unha persoa vai marcando o ritmo cun tambor tradicional, o ritmo do tambor danse as padexadas e logo hai un timonel, o patrón, que digamos que é o responsable da seguridade da embarcación, así como de dar as instruccións. Normalmente son o tambor e o timoneiro os que dan as instruccións o equipo e tamén pois, de levar a dirección. Hai 2 tipos de embarcacións diferentes, hai unha que se domina DB12, que sería para 12 persoas, e outra maior, que se denomina DB22, que sería xa para embarcacións de ata 22 persoas. En contra do que poida parecer, e a pesar de que estea experimentando un gran auxe, o Barco Dragón non é unha moda nin un invento recente. Este deporte ten moitos anos de historia, como nos explica Iván Pena. Bueno, esta disciplina deportiva, a verdad que é xa milenaria, no? É un deporte super antigo que ven da China, no? Tamén hai outros exemplos de modalidades similares na India e diferentes lugares do sudeste asiático. Aquí en España, a verdad que leva xa bastantes anos, leva moitos anos, pero non era tan coñecida. Realmente o punto de inflexión foi cando se empezou a practicar este deporte como unha axuda ás mulleres con cancro de mama, que é a categoría que denominamos BCS. Tamén hai outra categoría ACS, que sería para, digamos, que compite a xente con outros diferentes tipos de cancro, que non sexa simplemente cancro de mama, pero esa categoría BCS deulle un impulso, a verdad que moi forte, tanto a nivel internacional como a nivel nacional. Agora que xa coñecemos máis en detalle o deporte, quédanos por afondar na súa vertente terapéutica, xa que a práctica totalidade dos padexeiros e padexeiras do Clube Náutico Folixa son supervivintes de cancro de mama, como é o caso da pontesa Raquel Calvo. Eu xa lera unha noticia sobre o Barco Dragón cando estaba en quimioterapia e sempre dixen, ojalá algún día poide conocer as rapazas e máis probar o deporte, pero cousas da vida. Cando acabas os tratamentos, pois sempre quedas bastante cansada, un pouco de desilusión, entonces, nunca me animei a vir. Venme avisar unha rapaza que está no equipo, que ela no caso non pasou por un cancro de mama, pero sí que viña a entrenar cas demais rapazas, e venme avisar. Entonces, vin a probar, e xa me quedei desde o primer día que probei. Resulta lóxico pensar que a práctica dunha actividade deportiva ten unha incidencia positiva tanto no aspecto físico como psicolóxico para persoas sobrevivintes dunha enfermidade como é o cancro de mama.
Estes beneficios, ademais, están avalados por expertos a nivel internacional, como conta Iván Pena, que nos relata a súa experiencia como adestrador do equipo de Barco Dragón. Todas veñen recomendadas polos seus oncólogos, realmente hai evidencias de unha melloría, tanto física como psicolóxica, na práctica deste deporte. Non é nada novo, digamos, porque a nivel internacional, xa especialmente no Canadá, levan pois uns 20 anos traballando con mulleres con esta problemática en esta modalidade deportiva, e sí que, bueno, eu non podo certificar nada que non son médico, pero sí que son moitos beneficios na mobilidade, sobre todo a consecuencia dos lincedemas, non? Entonces, nese sentido, pois, bueno, xa che digo, unha explicación máis técnica podría dar un oncólogo, pero en ese sentido sí que hai unha melloría física, e despois, no tema psicolóxico e motivacional, se podamos decir, a verdad que me chamou moita atención, non? Que eu tamén son novo nisto, pero ver que tes mulleres que teñen a mesma problemática, e que igual pois están na casa e o contan solo nun círculo cerrado, ou bueno, ou ao mellor perderon un pouco esa capacidade para facer actividades ao aire libre e demais, entón ves que están aquí todas xuntas, que teñen todas, digamos, unha problemática similar ou moi parecida, e entre elas poden intercambiar experiencias, e a verdad que é moi bonito velas a todas xuntas, ver a súa implicación, o seu apoio unhas coas outras e a súa melloría, porque, bueno, eu estou moi orgulloso, sobre todo, sempre digo, das miñas deportistas de categoría BCS, porque están competindo xa non só en esa categoría, senón que están competindo en categorías mixtas, en categorías femeninas, con, digamos, outros deportistas que non teñen esa problemática e están demostrando un nivel extraordinario, unha motivación extraordinaria, e son as que máis ganas teñen de entrenar día a día. O factor competitivo desta disciplina deportiva supón unha inxección extra de motivación e superación para os padexeiros e padexeiras do equipo de Barco Dragón do Clube Náutico Folixa para superar as secuelas físicas e psicolóxicas que deixa o cancro de mama. Teño un tratamento hormonal que me provoca moitos dolores articulares. Entonces, o feito de vir entrenar, estar en movimiento, facer deporte, fai que esa sintomatología se reduzca. E as secuelas que produciron os tratamentos anteriores tamén. O sea, encontraste menos cansada, o sea, moito máis activa. Tamén o tema da operación, eu, por exemplo, non teño riesgo de linfedema, pero teño unha prótesis, entonces para evitar que se adhiera a piel e todo eso, pues todo eso é genial. E a nivel anímico, pues eso, increíble. O sea, eu creo que vale moito máis ese tipo de axuda que a física, porque ao final todo vai enlazado. Se ti te atopas ben físicamente, ao final vas te encontrar ben emocionalmente. E haber atopado pues, este equipo, na que eres unha máis, a enfermedade está normalizada, podes, o sea, preocupacións que tes, falas con compañeiras que xa pasaron polo mismo ou que están pasando por eso, entonces sínteste un pouco máis comprendida, quizás. O Barco Dragón do Clube Náutico Folixa é un equipo no máis amplo sentido da palabra. Ademais do apoio emocional que supón compartir experiencias propias relacionadas coa súa enfermidade, os padexeiros e padexeiras do equipo superaron con éxito moitas dificultades coas que se atoparon nos seus inicios. Nós, cando empezamos con este grupo de mulleres BCS, que a maior parte pues, viñan tamén de outros lugares, ¿no? De Coruña, de Narón, de Betanzos, pois non teñamos dragón. Entonces, nós, a verdad que nos nosos comenzos, durante o verán pasado, quería resaltar, pois, digamos, a forza de voluntade destas rapazas que viñan a entrenar e non tiñamos dragón. Salíamos a entrenar en tablas de paddle surf, nunha que temos que se domina Big Surf, que é unha tabla xigante, ¿no? E ali montábamos e simulábamos que íamos nun dragón, sen ter dragón, como se fóramos nenos xogando. E despois, co tempo, bueno, pois, afortunadamente conseguimos dispoñer de un barco dragón propio,
E unha vez que empezamos os entrenamentos aquí no lago, que a verdad que é o sitio que máis nos gusta para entrenar, e bueno, a verdad que como podes ver as condicións, cando o tempo permite, son magníficas. Pois entonces empezou un pouco a diversificarse o equipo en torno de, bueno, empezaron a venir tamén rapazas, xente de todo tipo de idades. Tamén durante o verán temos un campamento infantil onde facemos actividades do clube, e aí tamén introducimos este ano por primeira vez o barco dragón para os nenos. A verdad que aquí no entorno da praia é moi seguro porque hai moi pouca profundidade, entonces é un sitio moi seguro, especialmente para os máis pequenos. E bueno, é moi bonito velos, tanto os pequenos como os adultos, porque é un deporte de equipo onde aquí un pode ser o máis forte do mundo, o máis técnico do mundo, se non vamos todos ao mesmo son, se non facemos realmente deporte de equipo e nos coordinamos todos, o barco non desliza, non vai ben. Entonces, pois realmente un deporte de equipo, donde a coordinación entre os seus membros pois é o fundamental. O significado da palabra equipo cobra unha nova dimensión cando se fala do barco dragón de Folixa. Proba diso son as inquedanzas que teñen para emprender novos proxectos relacionados co deporte, pero tamén coa enfermidade do cancro, a axuda a pacientes e a concienciación da sociedade. A parte de vir entrenar, temos novas iniciativas. Fixemos unha recollida de pañuelos para o hospital de día, para as persoas que están pasando ahora por quimioterapia. Temos en vista outro tipo de proxectos, é dicir, a parte de axudarnos a nós mesmas, intentar que a sociedade tamén se involucre, e que é unha enfermedade dura, seria, pero que hai que seguir para adiante. O cancro de mama xa é o tumor máis diagnosticado do mundo, unha enfermidade que afectará como mínimo a 1 de cada 10 mulleres. E a pesar de que o índice de supervivencia é tamén dos máis elevados, segue a ser unha doenza moi dura polas súas secuelas físicas e psicolóxicas. Por iso é tan importante e necesaria a labor de entidades como o Clube Náutico Folixa. O claro exemplo de que o deporte é vida.